máis singular da miña vida é que me sinto de tres sitios e vivo en outro. E entón son nacido en Santiago. É recriado entre Santiago, Guitiriz e Noia. Xa van 51 anos que teño casa aberta en Vigo. Estuve traballando en Terranova, no Plan Pesqueiro de Galicia, nas baixadas a lonxa ás 2 da mañán a medir pescada de volanta que traían os volanteiros da guarda, e a facer un recorrido que empezaba en Ribadeo e que ibas embarcando en 5 portos que había, a Ribadeo, Ferrol, Muros, Ribeira, Marín e Vigo. E a partir do 79 empezou a traballar na ría. Pois chamáronme para montar o gabinete de estudios da presidencia do CSIC en Madrid. Alá me fun con 33 anos a meterme nun barullo fenomenal, pero a disfrutar como nunca disfrutei na vida. A ver, era o mar que había que traballar. Era onde estaba a maior organización, onde estaban as 2.300 bateas. Eu chego ao Salnés cando se veía o helicóptero da Guardia Civil arriba e a descarga ali no regueiro, de tabaco. Non, a xente o entendía. Podía ser que lle interesara ou non. Nos calculamos que nas rías galegas hai aproximadamente uns 18.000 millóns de peixillos colgados. Traballábamos para conseguir mellor rendemento en carne, mellor crecemento. Para que se convenza non queda máis remedio que sacar unha barcada, es decir, sacar a producción que nos tiñamos nas bateas, colocala no barco e deixala un día enteiro no peirao da Illa da Arousa para que a xente mirara que mexillón facíamos nós e que mexillón facían eles. E dai nace, pois, o que eu creo que é un dos grandes achádegos dos últimos 20 anos da explotación do mexillón en Galicia, non? Que é o mexillón europeo. Pois é a Galicia próspera frente á miseria da Galicia do interior. Claro que non é tan próspera. Esquecímonos dela. Decidimos que o mar de Galicia era un mar turístico. Solamente salvamos, en algunhas partes, o viñedo e o mexillón. Bueno, non ten marcha atrás porque as cousas non se fixeron ben. O que non pode ser é que, decir, teñas que esperar hasta o ano 2005 para ter unha depuradora en Vigo. A última que lle enseñei ao meu neto, Volvoreta. A ver, hai un lugar que me emociona, que é o Tremuzo. Un sitio que ver a ría de Noia e outro é aquí, na Curota. É dicir, subir a Curota e ver a ría da Arousa. Probablemente dúas, bueno, este Melo que che falei, e outro amigo meu, que era un coronel da Guardia Civil, Manolo. Ah, Isaac Díaz Pardo. Non creo que xa ninguén. Non teño xente importante. Teño xente a que quero. As tartarugas. Miña nai era unha muller especial. Se aparecía con regalos extraños, pois un dos regalos son as tartarugas, que son tres tartarugas de marfil e outra de ouro e plata, que deron lugar a que a partir dai eu teño unha colección de tartarugas, un encontro con xente a que queres.